vai comenzar en breves momentos a celebración do 15º trofeo Conde de Fenosa de Bateís, que coincide coa celebración dos campeonatos autonómicos nesta especialidade do remo en banco fixo de Bateís. Daqui sairán os representantes autonómicos nos campeonatos de España que se celebran a vindeira fin de semana no embalse de Trasona en Avilés. Na próxima hora e 20 minutos aproximadamente, un total de 30 embarcacións percorrerán este treito de 500 metros na dársena da Coruña, distribuídos nas categorías de infantís cadetes, xuvenís seniors femeninos, infantís masculinos, cadetes masculinos, xuvenís masculinos e, por suposto, a proba raíña, que é a proba reservada aos seniors. Preparados nestes momentos, categoría féminas, as embarcacións da categoría infantís cadetes, que percorrerán un total de 1000 metros, dous largos, o que equivale a dous largos e unha cía boga. O Club de Remo San Simón, o Club de Remo Robaleira, o Club de Remo Mar de Bueu, o Club de Remo Amegrove e o Club de Remo San Simón son os competidores nesta primeira proba que abre a xornada final destes campeonatos galegos de Bateís. A embarcación máis pequena do remo en banco fixo. Un patrón e 4 remeiros, todo preparado para que arranque esta primeira proba. Por fortuna, parece que a ameaza dunhas adversas condicións climáticas desapareceu e imos contar co beneplácito do tempo, o que sen dúbida vai repercutir dun xeito positivo no traballo que desenvolvan todos os remeiros e todas as remeiras nos próximos minutos. Aí está a saída nesta primeira proba, infantís e cadetes. Lembren que participan o Clube de Remo Robaleira da localidade de Pontevedresa da Guardia, coa súa patrona Ángela Cadilla, e as remeiras Suevia, María Abad, Sara Rodríguez e Tecla Barbosa. O Clube de Remo Amegrove, a embarcación de cor marela, presenta como patrona a Lorena Casal, as remeiras Carolina, Noelia, Ana e Estefanía. O Club de Remo Esteirana de Esteiro, a embarcación de cor branca, coa patroneo de Laura, e o traballo de Vanessa, Eva, Paula e Alexandra. O Club de Remo Bueu, a embarcación de cor vermella, coa súa patrona Ana, e as remeiras Minerva, Rocío, Sara e Raquel. Aquí temos precisamente o Club de Remo Bueu e, por último, o Club de Remo San Simón, outra embarcación de cor branca, a embarcación Viirasa, coa súa patrona Sandra Pérez, e as remeiras Ariadna, Verónica, Sandra Pérez e Sonia Álvarez. Saudamos ao presidente da Federación Galega de Remo, señor Seixas Galán. Moi bons días. Hola, vos días. Bueno, acaba de comenzar, dicía eu que a ameaza de choive, de mal tempo, parece que desaparecera. A verdade é que todo está moi impreciso en canto a climatoloxía. Sí, bueno, hai un tempo malo, entonces temos que a xente do remo ten que aguantar aquí as inclemencias do tempo. Xa é duro de por sí este deporte, canto máis con estas condicións tan adversas. Que espera, que agarda o presidente da Federación Autonómica de Remo destes campeonatos galegos que coinciden nalgúnas categorías xuvenís, cadetes e infantís coa celebración do 15º trofeo Conde de Fenosa? Bueno, hasta aquí chegaron as tripulacións que están en mellor forma. Bueno, ahora se disputarán entre as 5 que participan en cada categoría o campeonato galego, que é clasificatorio para o campeonato de España. Concretamente nesta categoría de féminas, infantís e cadetes, pois corresponde a Galicia 3 plazas para ir ao campeonato de España. 3 plazas porque nalgúns desas probas do Campeonato de España Galicia contará cunha teórica superioridade numérica, por canto o ano pasado foron campeonas. Aí está a primeira virada, é a embarcación Esteirana. Las 5 bateles hicieron la primera virada también muy igualadas. Una ligera moi igualada. Esteirana. Esa se cadra é o denominador de común desta primeira proba. Esteirana
é quen vira primeiro. Pola calle 1. Sí, pola rúa número 1. Esteirana unha lixeira ventaxa, pero todo por decidir no campeonato galego infantil e cadete de féminas. Lembrolles que son rapazas entre 12 e 14 anos. Como chove nestes momentos o que están padecendo as remeiras. Aí vemos a embarcación de San Simón. Dura pugna entre as dúas embarcacións brancas. San Simón pola rúa número 3 e o Club de Remo Esteirana pola rúa número 1. Estamos nos últimos instantes desta primeira proba en competición Esteirana, San Simón, Amegrove, Robaleira e Mar de Bueu. Que igualado, señor Seixas Galán. Sí, este é moi igualado. Robaleira tamén é moi igualado e Amegrove, Esteirana, ¿no? Un pouco descolgado Bueu, pero está moi igualado isto. É unha igualdade terrible que hasta que cheguen aquí en meta vai ser moi difícil saber quen pode gañar. Aí está o Club de Remo San Simón coa embarcación de Viirasa na primeira posición. Amegrove puxando moi forte. Atención, embarcación Marela de Amegrove. Viirasa, San Simón en primeira posición. A continuación, Robaleira da Guardia. Va a entrar Robaleira. Atención a Robaleira, Robaleira Viirasa, Robaleira vai gañar, Robaleira no. Segunda Esteirana, el tercero San Simón. Cuarto Amegrove. San Simón. Primeiro Robaleira. Segundo Esteirana e terceiro San Simón. Cuarto Amegrove, quinto Bueu. Polo tanto, Robaleira vencedor, segunda posición para Esteirana, terceira posición para San Simón. Aí están. Esteirana é a primeira posición é para Esteirana, segunda posición é para Robaleira e terceira posición para San Simón. Estas son as vencedoras, polo tanto, despois desa corrección, o triunfo para o Club de Remo Esteirana coa súa patrona Laura e as remeiras Vanessa, Eva, Paula e Alexandra. Tres embarcacións que estarán no Campeonato de España nesta categoría infantil e cadete o vindeira fin de semana no embalse de Trasona en Avilés. As tres embarcacións que van a representar a Galicia son o Club de Remo Esteirana, o Club de Remo Robaleira da Guarda e o Club de Remo San Simón Viirasa. Estas tres son as que van a representar a Galicia, señor Seixas Galán. Sí, estas tres tripulacións, Esteirana, Robaleira e San Simón, representarán a Galicia no Campeonato de España o próximo día 29 e 30 en Trasona, Avilés, Asturias. Gracias, señor Seixas Galán, pola súa colaboración. Moi bons días. Imos conversar co su campeón, con Club de Remo Robaleira da Guardia, o seu delegado Emilio Vaz. Moi bons días. Hola, moi bons días. Moi apretado este final, o final segunda posición. Moi apertada, unha regata preciosa, como esperábamos. Sabemos que estamos na tanda final do Campeonato Galego. E, bueno, esperábamos unha final como así foi, unha regata preciosa. Non estamos moi contentos porque demostraron as remeiras dos tres clubs clasificados do Campeonato de España que teñen unha gran potencial. Dunha delas esperamos que saiga o Campeonato de España e que sea galego. Bueno, no Club de Remo Robaleira estarán contentos ademais porque presentan a 4 formacións nestas finais. Efectivamente, as 4 tripulacións que presentamos, as 4 tripulacións clasificaron po día de hoxe. E, bueno, esperemos que as 4 vayan ao Campeonato de España. Parecía que non iba a chover, parecía que non se iba a padecer as remeiras, non iban a padecer as condicións climáticas, pero foi principiar a bogar e aí estaba o tempo. Efectivamente, no momento que saliron estas rapazas, caeu un chubasco forte, e, bueno, elas están acostumbradas, son unhas rapazas fortes, o remeiro en sí é un deportista forte, e, bueno, temos que esperar que ahora cambien as seguintes tandas un poquinho de tempo. Gracias, Emilio Vaz, o delegado do Club de Remo Robaleira da Guarda.
localidade de Pontevedra da Guarda, que está realizando un excepcional traballo coa canteira do remo. Unha formación que presenta tripulación na final de infantís cadetes, xuvenís seniors, infantís masculinos e cadetes masculinos. De inmediato vai principiar a proba reservada á categoría Junior Senior, tamén en femininas. Os aplausos aínda son para as rapazas do Club de Remo Esteirana, para Laura como patrona, para Vanessa, Eva, Paula e Alexandra, que foron as grandes vencedoras desta primeira proba. Lembren, primeira posición para Esteirana, segunda posición para o Club de Remo Robaleira, terceira posición para o Club de Remo San Simón Vieirasa. Estas tres tripulacións estarán no Campeonato de España. Categoría Junior Senior, 2000 metros de percorrido, 4 largos, 3 ciabogas. As dúas primeiras embarcacións clasificadas estarán no Campeonato de España. Contenden o Club de Remo Cabo de Cruz, o Club de Remo Vila de Cangas, a Sociedade Deportiva Tirán, o Club de Remo Chapela e o Club de Remo Robaleira. Pola rúa número 1 estará Cabo de Cruz, pola rúa número 2 Tirán, pola rúa número 3 Robaleira, pola rúa número 4 Vila de Cangas e pola rúa número 5 Chapela. Aí están colocándose en primeiro termo a embarcación vermella de Cabo de Cruz. Cabo de Cruz, a embarcación de cor vermella con Ana Outeiral aos mandos e o esforzo de Sole, Lucía, Fátima e Sandra. Pola rúa número 2, a Sociedade Deportiva Tirán coa súa embarcación Pereira Produtos do Mar, a embarcación de cor azul con Iria Carro como patrona e as remeiras Maribel Graña, Lucía Graña, Sonia Boubeta e Ana Rodríguez. Pola rúa número 3, o Club de Remo Robaleira, con embarcación Terrazos do Miño, a embarcación de cor branca, ya teñen vostedes, a patrona é Ana Alonso, e as remeiras Ana Paz, Natalia González, Conchi Adrover e Paula Simoes. Pola rúa número 4, o Club de Remo Pila de Cangas, que presenta a embarcación Fortiño 5, a embarcación de cor negro, ya teñen Noelia, esta rapaza que vemos, a patrona. As remeiras son Teresa, María Xosé, Sheila e Rosa. E pola rúa número 5, o Club de Remo Chapela, coa embarcación Berete, a embarcación de cor azul, aí teñen vostedes, Carla e a patrona. As remeiras son Dori, Cristina, Ana e Vera. Estánse colocando xa as 5 embarcacións que van contender nesta final do Campeonato Galego Xuvenil Senior. Esperemos que acompañe o tempo. O remo xa de por sí é duro, imaginen con esta climatoloxía. Aí está o arranque. Vila de Cangas con Fortiño 5 que toma o mando ao principio, apretando moi forte pola rúa número 1, o Club de Remo Cabo de Cruz. Aí está o Fortiño 5, o Club de Remo Vila de Cangas. Este Cabo de Cruz, a embarcación de cor vermella. Vemos as remeiras de Cabo de Cruz que están tomando unha lixeira vantaxe ao fronte desta proba, unha proba con 2000 metros de percorrido, son 4 largos, 3 ciabogas. Ana Outeiral con Sole, Lucía, Fátima e Sandra. Estas son as rapazas do Club Remo Robaleira da Guarda, están participando pola rúa número 3. E aí está Berete, a embarcación do Club de Remo Chapela, a embarcación de cor azul está participando
pola rúa número 5. Volvemos a ver o Fortiño 5 de Vila de Cangas. Sigue na primeira posición, no primeiro largo, a piques de rematalo, a embarcación de Cabo de Cruz. Moi apretada a loita coa embarcación que vai pola rúa número 4, que é a embarcación de Vila de Cangas. Segunda posición Vila de Cangas, primeira posición para Cabo de Cruz, aínda que pode variar a clasificación en breves momentos. Aí está primeira Ciaboga, Vila de Cangas en cabeza, rúa número 4, aí está Vila de Cangas, vai virar en primeira posición, Cabo de Cruz retrasouse lixeiramente. A continuación, rúa número 5, Chapela na segunda posición. Os problemas para Cabo de Cruz, a viraxe de Cabo de Cruz que non foi correcta, e aí pode estar a clave de que Cabo de Cruz perda as súas opcións. Que magua Cabo de Cruz, esta embarcación de cor vermella con Ana Utiral, Sol, Lucía, Fátima e Sandra, que vai quedar rezagada por ese percance. Na primeira posición continúa o Club de Remo Vila de Cangas. Fíxense, unha diferencia sustancial a que mantén Vila de Cangas con respecto ás súas adversarias. Segunda posición para Chapela, iba a entrar na terceira posición Cabo de Cruz e perdeu as súas opcións por esa defectuosa maniobra. Saudamos o delegado do Club de Remo Vila de Cangas, Xoán Cochón. Moi bons días. Bueno, encabeza nestes momentos na proba. Bueno, na primeiro largo a verdad que a vantaxe era sustancial. Si, queda moito, non? A regata moi larga. O sea, que percance de Cabo de Cruz, non? Que magua. É que as patronas a veces pois non van moi nerviosas e non dan collido ben a boia. Vila de Cangas presenta tan só unha embarcación nesta proba, ademais en Junior Senior, non? Sí, bueno, e a aspiración estar no Campeonato de España, tal e como están as cousas, primeiro, segundo, parece que vai a estar aí a cousa, non? Pois a ver se temos suerte. Bueno, que valoración faz das probas clasificatorias e tamén desta xornada final, do nivel que se está exhibindo? Bueno, ayer non hubo moito, non se esforzaron moito porque as provas clasificatorias van máis ou menos tanteando uns a outros. O importante está hoxe aquí. Aí vai rematar o segundo largo, continúa o Fortiño 5, embarcación de Vila de Cangas na primeira posición, segunda posición para Chapela. E na terceira praza están pugnando Tirán e Robaleira. Aí está, segundo largo, quedanlle 2, o Fortiño 5, mantense esa lixeira diferencia con respecto a Chapela. Terceira posición para a embarcación de Tirán, a embarcación azul, Pereira Produtos do Mar. Na cuarta posición Robaleira, quinta posición na segunda Ciaboga será para o Club de Remo Cabo de Cruz, que está padecendo as consecuencias desa defectuosa maniobra na primeira Ciaboga. Fortiño 5 e a embarcación de Chapela en cabeza. Berete Fortiño 5 en concreto son as que están pugnando. Quedan dous largos aínda. Juan Cochón, delegado de Vila de Cangas, dicías que non as tes todas consigo. Isto hasta que acabe non é nada fijo, porque mirache que lle pasou aquí a Cabo de Cruz, que é unha bolla mal, colles en calquera momento e quedas fora. O Fortiño 5 está patroneado por Noelia e as remeiras son Teresa, María José, Sheila e Rosa. Están collando unha excelente actuación nestes dos primeiros largos a piques de percorrer xa os 1500 metros.
despois de superar a terceira Ciaboga, entrarán no último largo, nos derraios 500 metros, e aí vai ser a clave, non? Aí vai ser a clave. Ese último largo é onde hai que darlo todo. Berete, embarcación de Chapela e Fortiño 5 en cabeza. Como é o final de Vila de Cangas? Confías nas túas rapazas? Home, confío porque hai dúas campeonas de España xa no barco, e entón xa teñen experiencia e saben o que hai que facer nestes casos. Mira, nesta imaxe sí que se aprecia claramente a diferencia que hai. Eu creo que ninguna diferencia dun batel. É mínima, é mínima. Sí. Vai estar moi apretada, pois desta proba se irán as dúas embarcacións que van representar a Galicia no Campeonato de España Xuvenil Senior, que se disputa, lembren, a vindeira fin de semana no embalse de Trasona, na localidade asturiana de Avilés. Aí continúa Berete, Chapela e o Club de Remo Chapela, embarcación Berete, unha embarcación que patronea Carla, con Dori, Cristina, Ana e Vera. Sigo man a man entre Berete e Fortiño 5. Estamos, señoras e señores, en competición no Campeonato Galego de Bateis. Aí está a terceira Ciaboga, máis igualado imposible, porque recurtou a diferencia, a desvantaxe recurtou na Chapela, e vamos a asistir a un cuarto largo moi interesante. Tirán e terceira, cuarta posición para Robaleira, o Club de Remo da Guardia, su campeón na proba anterior de infantís e cadetes, e aí estamos vendo Fortiño 5 con Vila de Cangas. Volvemos a ver a repetición que nos ofrece o noso realizador Gabriel Paz. Máis igualdad imposible. Entre Berete e Fortiño 5 vai estar o Campeonato Autonómico Junior Senior para féminas. E aquí teñen as rapazas de Cabo de Cruz, que tamén merecen o aplauso de todos os asistentes e do público en xeral polo seu esforzo e polo intento de reaccionar despois dese percance sufrido na primeira Ciaboga. Na imaxe o Fortiño 5 de Vila de Cangas, como está sufrindo Xoán Cochón, o delegado de Vila de Cangas. Se cadra máis que as rapazas, non? Porque desde aquí se sufre máis. Bastante máis, aquí sufre moitísimo. Ademais, esas dúas tripulacións son as que estaban en todas as liguillas, as dúas aí, unha ganaba un día, outra ganaba outro día. Ou sea que se iban alternando, non? Están alternando. Están agora... Eran as dúas favoritas. As dúas favoritas. O que lle dá emoción a este final é que ningunha dominaba con autoridade, non? Na liguiña. Ningunha. Tanto podía ganar unha como outro día ganaba outra. Fortiño 5 e Chapela, como está reando Chapela, como está bogando nestes últimos metros a embarcación de Berete, a embarcación do Club de Remo Chapela, con Carla como patrona, con Dori, Cristina, Ana e Vera. Atención a Berete, que vai gañar. Chapela vai gañar e a segunda posición será para Fortiño 5. Triunfo de Chapela, aí está o final para o Club de Remo Chapela e a segunda posición para Fortiño 5. Tamén aquí se dá a circunstancia de que en domino ao principio non é quen remata. Terceira posición será para Tirán. Cuarta posición será para o Club de Remo Robaleira. Aí está entrando Tirán. Cuarta posición para o Club de Remo Robaleira. Mentres no Berete están festexando as rapazas de Chapela, Carla, a patrona, Dori, Cristina, Ana e Vera. Xoán Cochón, Mamagua. Bueno, estamos no Campeonato de España xunto con Chapela. Felicitar a Chapela, que a pesar de que saliron moi mal, remontaron estupendamente. E nada, fixeron un final apoteósico. Moitísimas gracias, Xoán Cochón, e moita sorte no Campeonato de España. Gracias. Quinta posición, ainda nos queda por entrar unha embarcación, a embarcación do Club de Remo Cabo de Cruz. Aí está entrando Cabo de Cruz.
A embarcación que patronea Ana Outeiral. Lembren, acaba de finalizar este campeonato galego juvenil senior coa vitoria para a embarcación de Chapela, embarcación en Berete do Club de Remo Chapela, a embarcación de cor azul que se acaba de proclamar campeona galega junior senior. Despois dunha remontada espectacular, como apuntaba o mesmo delegado da embarcación derrotada, a embarcación do Club de Remo Pila de Cangas, Xoán Cochón, era o que nos dicía. O mérito correspóndelle a rapazas de Chapela por esa espectacular remontada. A segunda posición para Fortiño 5 de Pila de Cangas, a patrona Noelia e as remeiras Teresa, María Xosé, Sheila e Rosa. Facemos unha pausa nesta retransmisión que está ofrecendo a Televisión de Galicia desde a dársena de Coruña, desde o paseo do Perrote a carón do Castelo de San Atón. Estamos ofrecendo as probas dos campeonatos galegos de bateis, a especialidade coa embarcación máis pequena do remo en banco fixo, unhas probas que tamén coinciden coa celebración en infantís, cadetes e xuvenís do 15º trofeo Conde de Fenosa. Agora volvemos. Seguimos, señoras e señores, en directo desde o paseo do Parrote na dársena da Coruña, desde onde estamos celebrando e ofrecéndolles a todos vostedes a xornada final dos campeonatos galegos de bateis, unha semana antes de que se dispute a cita estatal en Avilés. Xa contamos con dúas campeonas autonómicas, dúas embarcacións, porque xa remataron as probas femininas en infantís cadetes. O triunfo para o Club de Remo Esteirana, segunda posición para o Club de Remo Robaleira, terceira posición para o Club de Remo San Simón. Estas tres embarcacións estarán no Campeonato de España. En Junior Senior, tamén en categoría fémina, o triunfo despois dunha proba magnífica, emocionante, intensa, con moita incerteza. O triunfo correspondeu o Club de Remo Chapela, súa embarcación Berete, cun tempo de 10 minutos 16 segundos, 10 minutos 18 segundos. Segunda posición para o Club de Remo Vila de Cangas. Vila de Cangas e Chapela estarán no Campeonato de España. Estáse preparando xa a saída para a proba masculina de infantís. Son 1000 metros de percorrido, unha ciaboga, dous largos, evidentemente, de 500 metros. Participan pola rúa número 1 o Club de Remo Puebla, rúa número 2 a Sociedade Deportiva Tirán, pola rúa número 3 o Club de Remo Amegrove, pola rúa número 4 Mecos e pola rúa número 5 o Club de Remo Robaleira. Aí está o inicio da proba. Puebla, cor verde, Tirán, cor azul, Amegrove, cor marela, cor branca, Mecos e tamén cor branca, Club de Remo Robaleira. E a final do Campeonato Galego na categoría infantil. Ata o momento a igualdade está presidindo estas probas. Amegrove é quen toma o mando. Aí estamos vendo claramente a situación da embarcación de cor marela. Segunda posición para Tirán. El Comité Gallego de Árbitros nos acaba de facilitar los tiempos de los juveniles seniors. A embarcación Amegrove está patroneada por Cristian Figueira. O esforzo máis amplio corresponde a Antonio Carlos, a David, a Sergio e a Manuel. Na segunda praza, Tirán, a embarcación de cor azul con David Chapela como remeiro, Xi Gutiérrez, Alex Pazos, Eloy Vázquez e Iago Fernández como remeiros. Camiño xa de completar o primeiro treito, os primeiros 500 metros, camiño de virar por primeira vez, efectúa a primeira ciaboga. Aí está na primeira posición Amegrove, rúa número 3. Pola rúa número 2, Tirán. Tirán e Amegrove. A pugna entra entre estas dúas embarcacións polo título autonómico en infantís. En estos momentos la primera prueba masculina correspondiente a infantiles.
a Megrove quen está mandando. Aí está o poder marelo desta embarcación. A embarcación que patronea Cristian Figueira. Como suele suceder en este primer largo, Todo sigue moi igualado. A Megrove Robaleira aparece pola rúa número 5. Na terceira posición está Mecos, cuarto e Tirán. A Megrove Robaleira están contendendo dun xeito espectacular. A Megrove tomou o mando, pero reduciu a diferencia Robaleira, que participa pola rúa número 5. Mecos é terceiro. As tres primeiras clasificadas nesta proba van a representar a Galicia nos campeonatos de España. Aí está a repetición: a Megrove, Robaleira, Mecos, Tirán e na quinta posición o Club de Remo da Puebla. Pois outro final tan emocionante como os anteriores. Aí está Robaleira, rúa número 5. Na rúa número 4 está Mecos, a Megrove. Fíxese que hai 4 embarcacións. Tirán incorpórase tamén a loita pola vitoria. As 4 embarcacións moi igualadas. Que final tan apretado. Algo máis retrasada aparece a embarcación da Puebla. A afección do Mecos, do Club de Remo Mecos, que aplaude desde esta zona de autoridades. Mecos, a Megrove, Robaleira e Tirán. En xogo está o título galego. As tres primeiras posicións para acudir ao Campeonato de España. Todo pode acontecer. Robaleira está puxando moi forte. Atención a Robaleira, que toma mando. Segunda posición para Mecos. Robaleira e Mecos loitando pola vitoria. Quedouse rezagada a Megrove e tamén Tirán. Atención a Robaleira. Que emoción e como están padecendo os responsables desta embarcación da Guardia. Aí está Robaleira, rúa número 5. Vai gañar a embarcación da Guardia. Apreta, último esforzo para Mecos, pero Robaleira aguanta. Robaleira na primeira posición, vai gañar Robaleira. Segunda posición para Mecos. Terceiro vai ser a Megrove. Terceira vai ser a Megrove e está entrando. A Megrove fundiuse no segundo treito, pero colleu o pasaporte para estar no Campeonato de España. Vitoria para a embarcación da Guarda. A embarcación do Club de Remo Robaleira. A embarcación de cor branca, o patrón é Miguel Vicente. Os remeiros triunfadores son Xurxo Pereira, que hoxe está de santo, Alexandre Pérez, Rafael González e Saúl Barreiro. Aí están os rapaces da localidade de Pontevedresa da Guarda. E temos que volver a saudar a Emilio Vázquez, delegado do Club de Remo Robaleira. Moitísimas felicidades. Moitas gracias. Menudo triunfo, Bueno, estamos moi contentos porque esta é unha tripulación que temos moitas garantías con ela, unha tripulación que anda moi ben, xa na liguilla andou moi ben. Esperamos que, bueno, no Campeonato de España nos dé unha nova alegría. Levades 3 probas disputadas, un subcampeonato e unha vitoria, pero que vitoria, porque a Megrove parecía que era a gran favorita despois do primeiro largo. Efectivamente, bueno, xa nos con Mecos durante a liguilla da Territorial Sur, xa sempre anduvemos os dous nos primeiros puestos, un día quedaban eles, outro día quedábamos nós, pero sempre a diferencia entre era 1 e 2 segundos. E bueno, efectivamente, hoxe volveuse a demostrar que o potencial está entre os dous clubs. Bueno, creo que é unha das mellores lecturas que se poden facer desta xornada final dos campeonatos galegos. A igualdade, porque a igualdade está presidindo absolutamente todas as probas. Efectivamente, a igualdade está en todas as probas. En esta proba que vamos a mirar ahora seguidamente na proba de cadetes, vamos a comprobar efectivamente que siga habendo unha gran igualdade. Posiblemente esta sea unha das regatas máis bonitas que vamos a ver ahora na igualdade. Como se decimos nós, suele ser regatas de infarto, e agora vamos a comprobar dentro de uns ratiños. Bueno, pois teredes unha notable representación, xa está garantida nos campeonatos de España en Avilés a vindeira semana, en infantís cadetes, coas rapazas que o tiveron
aquí en Coruña, o campeonato galego, e tamén en infantís masculino con este triunfo apoteósico. Que haxa moitísima sorte. Muchísimas gracias. Seguimos en contacto porque Muchísimas gracias. están sendo grandes protagonistas destes campeonatos galegos de bateis, a especialidade con as embarcacións máis pequenas do remo en banco fixo. Seguidamente, a proba de cadetes, unha proba cun percorrido de 1500 metros. Aí estamos vendo os grandes triunfadores do Club de Remo Robaleira. Aí estamos vendo a Miguel Vicente, o da gorra e o patrón, a Xurxo Pereira, a Alexandre Pérez, a Rafael González e a Saúl Barreiro. O esforzo que tivo a recompensa deste triunfo. Aí están saudando o público e recibindo os agasallos dos asistentes en forma de aplauso. Polo tanto, son ademais os componentes do Club de Remo Robaleira os primeiros en conquistalo trofeo Conde de Fenosa, porque xa lles explicaba anteriormente que hoxe coincide a celebración destes campeonatos autonómicos de bateis coa celebración do 15º trofeo Conde de Fenosa, un trofeo que adica o seu tempo e a súa inversión a fomentar a canteira do remo galego. Por iso, o trofeo Conde de Fenosa na súa 15ª edición resérvase as categorías infantís, cadetes e xuvenís. O Club de Remo Robaleira axudicouse o triunfo cun tempo de 4 minutos 48 segundos. Fíxense a igualdade que mantivo con Mecos, a pugna por esa victoria, porque Mecos investiu un tempo de 4.49, por lo tanto, menos dun segundo, mesmo a diferencia entre Robaleira e Mecos. En cadetes, vanse preparar de un momento a outro as embarcacións, 1500 metros, o que sucede que saen en sentido contrario. Aí estamos vendo as embarcacións, Sociedade Deportiva San Bartolomeu, Tirán, Amegrove, o Club de Mar de Mugardos e o Club de Remo Robaleira. Son 1500 metros e dúas ciabogas, pero saen os cadetes da posición da baliza na que nas anteriores probas se viraba por primeira vez, en sentido contrario, para ser máis exactos. Pola rúa número 1 estará o Club de Remo Robaleira, pola rúa número 2 o Club de Mar de Mugardos, pola rúa número 3 o Club de Remo Amegrove, pola rúa número 4 a Sociedade Deportiva Tirán e pola rúa número 5 Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira. Primeiro termo, a embarcación da Guarda de Robaleira, embarcación Terrazos en Domiño de cor branca. O patrón é Antonio da Silva e os remeiros son Miguel Vaz, Xosé Luis Campos, Xosé Daniel Vaz e Ángel Taboada. Pola rúa número 2, o Club de Mar de Mugardos. Outra embarcación de cor branca, o patrón é Carlos e os remeiros Miguel, Alexandre, Pablo e Óscar. Pola rúa número 3, o Club de Remo Amegrove, coa embarcación Amegrove, embarcación de cor marela. O seu patrón é Álvaro Vidal e os remeiros son Marcelo, Daniel, Isaac e David. Aí está o inicio desta proba de cadetes. Lembren, 1500 metros. Pola rúa número 4 participa a Sociedade Deportiva Tirán, a embarcación de cor azul, o patrón é Carlos González e os remeiros Manuel Cruz, Paulo Rivas, Nelo Chapela e Piño Carrera. E por último, na rúa número 5, proba de cadetes, a embarcación de Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira, a embarcación Meiramar, a embarcación de cor verde con David Zarousa como patrón, e os remeiros David González, Eloi Pena, Diego Castro e Roy Aval. Por certo, o
a Sociedade Deportiva San Bartolomeu presenta unha ausencia importante, a ausencia de Maculi, un dos seus remeiros, a quen enviamos unha forte aperta desde aquí e o desexo dunha inminente recuperación. Maculi sofreu un accidente nas últimas semanas, tivo que ser hospitalizado no centro hospitalario de Fátima en Vigo. Segundo nos contan, xa está no seu domicilio e seguramente estará vendo esta proba por televisión e animando o seu xeito os seus compañeiros. Maculi tiña que estar aquí participando, non pode estar, insistimos, unha forte aperta para el. Agardemos que os seus compañeiros da Sociedade Deportiva San Bartolomeu lle poidan adicar este triunfo, pero parece que vai ser outro triunfo moi reñido. Vemos a Meira, vemos a Megrove nas primeiras posicións, tamén pola rúa número 4 a Sociedade Deportiva Tirán. Ninguén queda descolgado porque tanto Mugardos como Robaleira están coa intención de poñer as cosas moi difíciles aos seus adversarios, pero é San Bartolomeu quen domina porque colle unha primeira vantaxe, unha mínima ventaxe cando vai virar por primeira vez. Aí está a pugna entre San Bartolomeu de Meira a Megrove, que segunda, terceira posición é para Tirán, cuarto Mugardos, quinta posición para Robaleira. Saiu mellor a Megrove que San Bartolomeu de Meira da primeira hacia Boga. Agora toma mando a Megrove. No primeiro treito dominaba Meiramar, pero a Megrove virou mellor e remonta. Na terceira posición está Tirán, cuarto Mugardos e quinto continúa o Club de Remo Robaleira. Nada está decidido. Completaronse os primeiros 500 metros. A Megrove, Tirán e San Bartolomeu puxando en cabeza. A cuarta posición é para Mugardos, que trata de reaccionar, e a quinta posición para Robaleira, que boga pola rúa número 1. Aí estamos vendo a Robaleira, que está realizando unha espectacular remontada, poñéndose a carón dos seus adversarios e mesmo superándoos. Esta embarcación de Robaleira, o Club de Remo Robaleira, que conquistaba anteriormente o Campeonato Galego de Infantís. A piques de completar os 1000 metros, na segunda hacia Boga, estamos vendo os rapaces de Mugardos, a Carlos, o patrón, a Miguel, a Alexandre, a Pablo e a Óscar. Volvemos a ver o Club de Remo Robaleira. Aí están as indicacións, as instruccións de Antonio da Silva, o seu patrón. A piques de chegar a segunda hacia Boga, 1000 metros estarán percorridos. Aí están os rapaces da guardia do Club de Remo Robaleira. E San Bartolomeu de Meira, que é quen recupera a primeira posición. Aí está Meira, Tirán, a Megrove, Robaleira. A quinta posición é para Mugardos. Vamos a ver quen vira en primeira posición. Aí está Meira. A continuación Tirán, a Megrove, cuarta posición para Robaleira, quinto Mugardos. Meira, polo tanto, volve a tomar o mando. Meira na primeira posición, na segunda posición dura competencia entre Tirán e a Megrove. Cuarta posición para Robaleira, quinta posición para Mugardos. Estamos no largo definitivo, nos últimos 500 metros. Aí está Meiramar. Aí está David Zarosa, con David González, Eloy Pena, Diego Castro e Roy Aval. Vemos la repetición. Con la rúa número 5 virou en primeira posición San Bartolomeu de Meira. Na segunda posición Tirán, mínima diferencia con Amegrove. Cuarta posición para Robaleira, quinta posición para Mugardos.
Meira e Tirán. Meira e Tirán, primeira e segunda posición deste campeonato. Sairán as 3 primeiras embarcacións que estarán no Campeonato de España. Tamén está en xogo o 15º trofeo Conde de Fenosa de Bateís, no que Meira dominou con claridade durante moitos anos. Segue Meira en primeira posición, segunda posición Tirán, terceiro Amegrove. A pugna vai ser entre Meiramar e Tirán. Aí está a embarcación de Pereira Produtos do Mar. Na segunda posición, primeiro son os componentes da Sociedade Deportiva San Bartolomeu. Tirán e Meira, no último esforzo, nos últimos metros, impónse de momento a cor verde de Meiramar, a cor azul de Tirán, apretando. Terceira posición para Megrove. Aí está San Bartolomeu de Meira, vai gañar Meira. Segunda posición para Tirán, terceiro Megrove. Cuarto Robaleira e quinta posición para o Club de Remo de Mugardos. Outro final espectacular e o triunfo para a Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira, para a embarcación Meiramar. Aí están celebrando o triunfo David Arosa, o seu patrón, e os remeiros David González, Eloi Pena, Diego Castro e Roy Aval. Galicia número 1 regateará Meco, Amegrove, 2 Mecos, 30 Bartolomeu, 4 Cabo de Cruz y 5 a Cabaña. Atención, tripulación juveniles. Aí estamos vendo os grandes triunfadores do 15º trofeo Conde de Fenosa na categoría cadete. Os membros da Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira, embarcación Meirebar, que acaba de conquistar o trofeo, e ademais o Campeonato Galego da Especialidade. Polo tanto, 3 embarcacións que xa teñen garantida a súa presencia nos campeonatos de España: San Bartolomeu, Tirán e Amegrove. San Bartolomeu de Meira, Cabo de Cruz e a Cabana, por favor, a línea de salida. O Club de Remo Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira acaban de proclamarse vencedor da 15ª edición do trofeo Conde de Fenosa de Bateís na categoría cadete, e ademais campións galegos. E ademais, aí están vendo esas camisetas, adicándolle o triunfo a un compañeiro que non pode estar hoxe participando na Dársena da Coruña. Maculi, vai por ti Maculi, e o que reza esas camisetas que están mostrando David González, Eloi Pena, Diego Castro e Roy Aval, así como patrón David Arousa. Foron os grandes triunfadores desta proba de cadetes, cun tempo de 6 minutos 55 segundos. Segunda posición para Tirán, 6.56. Terceiro Amegrove, 7 minutos. Cuarto Robaleira, 7.02. Quinto Mar de Mugardos, 7.07. San Bartolomeu, Tirán e Amegrove, as 3 representantes de Galicia nos campeonatos de España. Saudamos o delegado de San Bartolomeu, Xoan Alberto Meira. Moi bons días. Que hai, bons días. Vaya triunfo, eh? Sí, era un triunfo que intentábamos acadar despois dos acontecementos que surdiron esta semana. Os rapaces estaban con moita ilusión a intentar demostrar que, bueno, que esas vitorias anteriores que se podían considerar. Están, claro, coa fe posta no Campeonato de España, que o ano pasado conseguiu o Campeonato de España, e intentan realidade. A competencia é moi grande, pero, bueno, vamos alá a ver que podemos facer. Mantívose a igualdade, Xoan Alberto, tamén nesta proba de cadetes, pero a diferencia das anteriores, aquí non houve remontada doutras embarcacións. Aquí Meira mandou. Sí, foi unha regata que salimos con moita forza, e os rapaces estaban con moitas ansias, e en ningún momento deixaron atrás. Tirán e Amegrove presionaron hasta o último instante, pero bueno, eles tuveron a gran
facultad de manter esa ilusión, esas forzas hasta o último instante. Acaba de principiar a proba reservada categoría de xuvenís, 2000 metros de percorrido, participan a Cabana, Mecos, Amegrove, San Bartolomeu de Meira e Cabo de Cruz. Xosé Alberto Meira, na mente dos compañentes do equipo de cadete de San Bartolomeu estaba a figura de Maculi, non? Sí, iso é unha cousa importante, foi un chaval que estuvo aí con eles, parte importante desa tripulación, entonces estaba por él esa ilusión, esas ganas. Que lle pasou exactamente? Creo que tivo un accidente o sair dun adestramento, non? Ao salir, cando despois da ducha, resbalou e tropezou e meteu, bueno, tuvo a mala oportunidade de romper unha ventana co súa man. Bueno, a ver se con esa ilusión, esas ganas que el ten, que vai adiante. Agora mismo están participando os xuvenís, tamén aquí San Bartolomeu ten presencia. Que o que agardes desta proba, que o pode pasar? Estamos intentando ir luchando cos demais nas probas na Territorial Sur, ganamos ben, pero bueno, con bastante dificultad con Amegrove e Mecos, e aí parece que tamén onte fixo moi boa regata Cabo de Cruz e a Cabana, entonces a situación está bastante complicada, está unha loita bastante arreñida. Aquí está o primeiro largo, Amegrove, que toma mando. Na primeira posición está Amegrove, pola rúa número 2 aparece Mecos, aí está Amegrove, con diferencia, creo que importante para o Club de Remo Amegrove. Muchísimas gracias, Joan Alberto Meira, o delegado de San Bartolomeu. Vamos a saudar a un dos triunfadores desta matinal de Remo, é David Arousa, e o patrón de San Bartolomeu, da embarcación Meiramar, que se acaba de proclamar campeón galego de bateís, categoría cadete, e ademais adxudicándose o trofeo Conde de Fenosa. David, moi bons días. Buenos días. Moitísimas felicidades. Gracias. Estás tremendo de frío. Sí. En verdade co tempo, bueno, menos mal que non choveu, non? No. Pero fai moito frío. Sí. Que non tens nin palabras. Un triunfo moi importante para vos, porque yo quería dedicar a vosso compañero Maculi, non? Sí, tuve una pequeña lesión ahí entrenando. Bueno, mejor en el vestuario y estaba mal en cama. Cabo de Cruz e Amegrove nas primeiras posicións. Estamos na proba de xuvenís, primeiros 500 metros rematados, percorridos. Cabo de Cruz na primeira posición, e segunda posición para Amegrove. Amegrove perdeu mando nos últimos metros, Cabo de Cruz é quen domina. Comentaba co vosso delegado David que a diferencia de outras probas, aínda que a igualdade sempre presidiu todas as probas, vos dominastedes desde un principio, xa no primeiro largo estabades por diante, non cunha diferencia grande, pero... Sí, estábamos un poco delante, pero nos venía a tirar bastante cerca. Y tenemos bastante rivalidad con ellos y había que ganar. Primeiro e segundo, ademais. Sí. Bueno, e Maculi, que estará pensando ahora mismo? Estar orgulloso de todos vos, non? Sí. Bueno, tal como está o campo de regatas, vos estabades pola rúa número 5. Sí. Hai algunha diferencia? Pode haber unha vantaxe a favor dos que participen nunha ou noutra rúa? No sé, yo pienso en la primera debe haber poca agua, al estar la marea abajo y todo. Una de las mejores debía ser la del medio, la 3 o así. Por donde van los nuestros ahora. Moi ben, David Arousa, pois muchísimas felicidades. Vale, gracias. E apoñarte algo, que estás tremendo de frío. Que esforzo realizan estes homes, David Arousa e o patrón de San Bartolomeu. Estamos na proba de xuvenís, no segundo largo. Dominaba Cabo de Cruz. Cabo de Cruz presenta a embarcación Boiversa, embarcación de cor branco, co patrón Quintáns e os remeiros Roberto, Diego, David e Beni. Amegrove na segunda posición coa embarcación Amegrove. Aí estamos vendo a Cabo de Cruz. Estes son os tripulantes de Cabo de Cruz. Vemos tamén a Meiramar. Aí está Cabo de Cruz na primeira posición. Segunda posición para Cabana ou Amegrove. Segundo Amegrove, terceiro San Bartolomeu, cuarto a Cabana e quinta posición para Mecos. Por lo tanto, Cabo de Cruz sigue mandando. Quintáns e o patrón Roberto, Diego, David e Beni. Na segunda posición San Bartolomeu de Meira, pola rúa do medio, pola rúa número 3. San Bartolomeu de Meira, con embarcación Meiramar, embarcación de cor verde, Vítor Leite, o patrón Santiago Álvarez, Ángel Valladares, Iván del Río
e Xosé Antón Boubeta son os remeiros. Vemos a repetición. Claramente a primeira posición correspóndelle despois do segundo largo. Segunda Ciaboga a Cabo de Cruz, segunda posición para Megrove, terceira posición para San Bartolomeu. Aí estamos vendo a Megrove. A Megrove, a embarcación de Cormarela con Joel como patrón, con Iván Figueiro, Diego Cabaleiro, Enrique Rodríguez e Alberto Otero bogando. Terceiro largo, terceira Ciaboga e os últimos 500 metros para decidir quen é o gañador na 15ª edición do Trofeo Conde de Fenosa nesta categoría de xuvenís. O ano pasado este trofeo disputouse en Meira e o triunfo foi para Megrove. Curiosamente, quen repetiu foi San Bartolomeu de Meira en cadetes, tamén conquistara o triunfo o ano pasado e repetiu este ano. Megrove foi o vencedor o ano pasado, agora está na segunda posición por detrás de Cabo de Cruz, pero siga pugna. Aí está a Megrove pola rúa número 1. Cabo de Cruz aparece pola rúa número 4. La rúa número 2, Mecos, pola rúa número 3, San Bartolomeu de Meira pola rúa número 5, o Club de Remo a Cabana. Aí sigue Cabo de Cruz na primeira posición. Vai aumentando a diferencia, a impresión que aporta a imaxe. Pola segunda posición loitan San Bartolomeu, rúa número 3, e pola rúa número 1 a Megrove. Aí está Cabo de Cruz, Meira a Megrove. Cuarta posición para Cabana, e lixeiramente rezagados os componentes do Club de Remo Mecos. Último largo xa, últimos 500 metros. A pugna entre Cabo de Cruz, San Bartolomeu de Meira e Megrove por esta orde. Aí estamos vendo a Cabo de Cruz. Vemos a repetición. Terceira Ciaboga, terceira virada, terceiro largo percorrido, 1500 metros. Virou en primeira posición Cabo de Cruz, na segunda posición a Megrove e San Bartolomeu de Meira. Tamén en xuvenís desta categoría sairán 3 representantes galegos para os campeonatos de España no embalse de Trasona en Avilés. Vemos en primeiro termo a embarcación de cor verde, que é de Meiramar, cor branca po Club de Remo Cabo de Cruz. Estaba dominando nos primeiros 3 largos. Vamos a ver si mantén esa supremacía. Estes son os remeiros de Amegrove. Aí está Cabo de Cruz, segunda posición para San Bartolomeu de Meira. Atención a Meira e Cabo de Cruz. Meira e Cabo de Cruz. Dura pugna pola primeira posición. Apretando moi forte Meira. Vai remontando Meira. Tamén está Megrove na puxa polo título. Outro final moi interesante. Atención a Cabo de Cruz, que mantén a distancia, unha lixeira distancia para gañar, pero Meira está puxando moi forte, está bogando moi forte nos últimos metros. Atención, vamos a precisar da foto finish. Aí está Meira, Meira, Cabo de Cruz, Meira, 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 Cabo de Cruz. Terceira posición para Megrove. O final de Meira espectacular, apoteósico final. Cuarto largo de Meira, increíble. O triunfo para estes homes, os componentes da Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira, que nos últimos metros superaron por unha mínima diferencia a Cabo de Cruz, que fora quen dominara nos primeiros 3 treitos. Segundo título para San Bartolomeu de Meira.
Aí está Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira, segunda posición para Cabo de Cruz, terceiro a Megrove. Fíxense que final, porque hai centésimas de segundo a diferencia entre unha embarcación e a outra. Terceira posición para para Megrove, cuarto e a Cabana, e quinta posición para Mecos. Víctor Leite, o patrón de San Bartolomeu de Meira, os remeiros Santiago Álvarez, Ángel Valladares, Iván del Río e Xos Antón Boubeta. Aí está a felicidade para Meiramar. E, por suposto, Sociedade Deportiva San Bartolomeu de Meira en xuvenis tamén se adxudica a 15ª edición do trofeo Conde de Fenosa. Volvemos a conversar con Son Alberto Meira, que é o delegado de San Bartolomeu. Que final, eh? É un final de infarto. A verdad que pensábamos que Cabo estaba aí hoy, pero neses últimos... Eu creo que nos últimos 50 metros. Sí, nesas últimos 50 metros a cousa decidiuse, pero por centésimas. Foi unha regata moi reñida, pero o máximo que se pode pedir neste deporte. A verdad que nadie se pode queixar, nin os que están aquí presenciando en directo as probas, nin os que están vendo as probas por televisión. No. O frío, a chuva, máis o vento compensa todo isto con estes finales tan famosos. Bueno, e para nós tamén máis, porque ganamos, claro. Bueno, pois 5 probas disputadas, levades 2 títulos conquistados e tamén 2 trofeos Conde de Fenosa. Sí, é o máximo, claro. Onte por pouco non podemos clasificar os seniors, por moi pouco, pero bueno, estaba ilusión. Sí, porque é ausencia significativa. Agora vamos a ver a prova final, a prova, por así decirlo, raíña, a prova senior. En esa prova senior non está San Bartolomeu de Meira. Non, onte as circunstancias non poderon ao final porque os demais tamén remaron e tal, por 2 segundos clasificouse nos Perillo diante, pero bueno, son as circunstancias das regatas. E hoxe, bueno, pois conseguimos o máximo que podíamos esperar, claro. E tamén os compañentes da embarcación da categoría xuvenil adicándolle este triunfo do Campeonato Galego de Trofeo de Conde de Fenosa a Maculi. Sí, bueno, viven todos xuntos como quen di, entonces, como unha familia. Como unha familia, entonces a ilusión era por el todo. Bueno, San Bartolomeu non participa na prova final, na prova senior, pero sí terá a súa opinión. Aí van estar Esteirana, Megrove, Vila de Cangas, Mecos, o Club de Remo Regatas de Perillo. En principio, Mecos está demostrando, sobre todo na parte sur, e onte tamén volveu a ratificar que é un pouco superior aos demais. Non sabemos hoxe como, claro, porque tamén están dando sorpresas hoxe, e non sabemos, pero o que está demostrando onte máis nas previas é que... Mecos, polo tanto, favorito. Sí. Mecos que vai bogar pola rúa número 5. Dicíame antes o patrón da vosa embarcación de cadetes, David Arosa, que pola rúa número 1 que hai pouca auga. Sí, en principio está Baixamar, que se nota aquí no Baixamar un pouco, aquí din as tripulacións que hai un pouquiño de máis forza para arrancar o botón. Tamén me decía, o mellor é bogar pola rúa número 3, por onde vai San Bartolomeu, en xuvenís, e aí gañou San Bartolomeu. Sí, porque nin colles da fora os ventos, nin máis mar que hai, sempre por o medio, bueno, estás a controlar un pouco máis a situación. En este caso, bueno, parece que foi a cousa bastante aceptable. Xoan Alberto, moitísimas felicidades. Bueno, moitas gracias a todos. Xoan Alberto Meira, o delegado de San Bartolomeu de Meira. Vanse preparando xa as embarcacións que van disputar o último título galego de bateís. O título senior. Moitísimo público, como se pode apreciar polas imaxes, mali as condicións climáticas, mali o vento que está azoutando moi forte neste paseo do Parrote na Dársena da Coruña. Estamos a carón do Castelo de San Antón nunha mañá climáticamente adversa, pero esa adversidade climatolóxica está sendo superada pola emoción coa que se están desenvolvendo todas as probas. Temos xa os tempos da proba de xuvenís. Lembren o triunfo para San Bartolomeu, un tempo de 9 minutos 31 segundos 23 centésimas. Segunda posición, Cabo de Cruz,
9.31.94, pois por 70 centésimas a diferencia entre San Bartolomeu e Cabo de Cruz. A terceira posición, Amegrove, 9.33. Estas tres embarcacións estarán a vindeira semana, días 29 e 30 de abril, vindeira fin de semana, no embalse de Trasona en Avilés, disputando o Campeonato de España. E preparámonos para asistir a proba raíña. Lembrolles, Sociedade Deportiva Esteirana, Club de Remo Amegrove, Club de Remo Vila de Cangas, Club de Remo Mecos e Club de Remo Regatas de Perillo. Hai un favorito por los dados collitados tanto nas probas clasificatorias como na temporada de Bateis. O Club de Remo Mecos, pois estaremos atentos o que fagan os componentes do Club de Remo Mecos. Vai bogar pola rúa número 5. O seu patrón é Daniel García e os remeiros son Servando Miguel Quirri e Beni. Pola rúa número 4, o Club de Remo Amegrove, a embarcación de cor marela, David Álvarez e o patrón, e os remeiros Xosé Antón, Iago Mascato, Pablo Otero e Isaac Silva. Pola rúa número 3, a Sociedade Deportiva Esteirana, embarcación de cor marela, o patrón é Lucas, e os remeiros Chori, Choqueiro, Otero e Juan. Pola rúa número 2, o Club de Remo Vila de Cangas, coa súa embarcación Fortiño 5, e a embarcación de cor negro, a que estamos vendo agora mismo, preparándose, Miguel Bonete, o patrón, e os remeiros Fernando Prego, Fernando González, Óscar e Xosé Manuel Boubeta. E pola rúa número 1, o Club de Remo Regatas de Perillo, a embarcación Estrela Galicia, unha embarcación branca e azul, Unai Leceta e o patrón, os remeiros Sergio, Xoan Carlos, David e Román. Aquí ponse en xogo o campeonato galego, non así o trofeo Conde de Fenosa, que, como lles decía, está reservado ás categorías inferiores, infantís, cadetes e xuvenís, co propósito firme de fomentar, como está facendo durante todas as campañas, a participación de deportistas no remo en esta especialidade de Bateis, a embarcación máis pequena do remo en banco fixo. Vamos, tripulación, entrando en Mariza. Aí estamos vendo a Amegrove. Vamos, Vila. Vanse preparando pouco a pouco. Mecos Popa. Mecos Popa. Mecos Popa. Esa era a embarcación de Esteirana, que corre con embarcación Mecos Popa. de Noia. Amegrove Proa. Na rúa número 1, Perillo. Na 2, Vila de Cangas. Na 3, Esteirana. Na 4, Amegrove. Esteirana Proa. Aí teñen Amegrove, David Álvarez e o seu patrón. E na rúa número 5, o Club de Remo Mecos. Mais. Amegrove un poquinho Proa. Aguante, Esteirana, aguante. Perillo un poquinho Proa. Mecos Proa. Amegrove Popa. O percorrido é de 2000 metros, polo tanto 3 ciabogas para esta final senior. De aquí sairán as dúas primeiras clasificadas, serán as que representen a Galicia nos campeonatos de España vindeira fin de semana en Áviles. Os xuíces dando as últimas instruccións. E aí está o comenzo da proba senior, campeonato galego de Bateis. Perillo, Mecos, Vila de Cangas, Amegrove
Esteirana, gran favorito. É o nome que aparece na mente de todos. Mecos boga pola rúa número 5. Mecos con Daniel García como patrón, conservando Miguel Quirri e Beni como remeiros. Cisco é o delegado do Club de Remo Mecos. Cisco, moi bons días. Todo o mundo apunta que Mecos é o gran favorito. Estamos na final do Campeonato Galego. Isto é claro, é máis desporto do que lle pasou aos juveniles, que xa quedaron atrás, cousas así, pois xa non sei se realmente... Véseche un pouco pesimista, Cisco. Un pouquiño, sí, porque estamos todos nerviosos e vamos a ver. Eu, desde logo, confío na nosa tripulación, pero mentre non chegue nada bueno, non pode ser nada. Mentre non se acaba a regata. Cal sería, en teoría, o principal adversario de Mecos? Bueno, en principio, eu penso que sería a Megrove. A Megrove, bueno, tal como foi hasta ahora, non? Despois xa sabemos que na regata, cada regata é un mundo e bueno, pois a ver, se hai boa suerte. Prevés igualdade como está acontecendo con todas as provas disputadas ata este momento? Sí, creo que sí. Mecos, a Megrove, Vila de Cangas, despois as outras tripulacións do norte, non sei ahora exactamente moi ben Perillo. Como é Perillo máis Esteirana. Aí estamos vendo a Vila de Cangas que está tomando mando neste primeiro treito. Sí. Vai pola rúa número 2. Si, suelen ter un primeiro largo moi fuerte, eles é a Megrove. Nos, por desgracia, o primeiro largo fallámoslo un pouco. Non sodes moi explosivos, por así decirlo. Exactamente. Pero a ver se confiamos un pouquiño se vamos a máis. A ver o que pode dar a regata. Bueno, ata o momento nas provas disputadas tan só houve unha embarcación que dominou de principio a fin. Foi en cadetes San Bartolomé de Meira. Nas outras provas producironse remontadas. Aí estamos vendo a Vila de Cangas na primeira posición. A segunda posición está entre a Megrove e Mecos. Sí, a Megrove e Mecos loitando pola segunda posición. Vila de Cangas cunha saída explosiva espectacular está dominando esta prova senior. Estades pola rúa número 5. Sí. Din que apropiada é a número 3. Mellor, porque polo menos estar no medio do campo se non é a mellor, polo menos non é a peor. Aí estamos vendo a repetición. Eu creo que segundo sodes vos, Mecos terceiro e a Megrove cuarto, Esteirana e quinta posición para Perillo. Sí, pero salimos, quedamos un pouco parados aí na bolla, se ven o sí, a virada non foi moi boa, non? Nesta Ciaboga non pecamos un pouco eso, nas viradas. A boia 5, bueno, din que é peor, pero vamos a ver, tampouco hasta ahora outros equipos non lle foi tan mal. Cisco, moitísimas gracias. Vale. E agardar acontecementos. A ver. Os nervios dos delegados, porque aquí no palco de autoridades hai outra batalla, a batalla psicolóxica de cada un dos delegados contra sí mesmo. Fortiño 5, de embarcación de Vila de Cangas, a embarcación de cor negra, Miguel Bonete o patrón. Aí están Fernando Prego, Fernando González, Óscar e Xosé Manuel Boubeta. Na segunda posición a Megrove e Mecos. A puna entre estas tres embarcacións, Vila de Cangas, a Megrove e Mecos. Retrásase lixeiramente a embarcación da Esteirana e tamén Perillo. Vila de Cangas sigue en primeira posición, segundo parece que a Megrove. Agora seguiremos de dúbidas porque está a piques de rematar o segundo treito. Segunda virada, segunda Ciaboga, o Fortiño 5 do Club de Remo de Vila de Cangas na primeira posición. Pero están tomando xa posicións de adianto Mecos, a embarcación de cor branca e a Megrove. Aí está a Megrove, Mecos, a Megrove, aínda Vila de Cangas, a Megrove e Mecos. Centésimas de segundo, nun segundo están as tres embarcacións por esta orde. Vila de Cangas, co barco Fortiño 5, a Megrove e Mecos. Cuarta posición para Esteirana, que lembren participa coa embarcación de Noia, e quinta posición para Perillo. Terceiro treito, camiño da terceira Ciaboga. Que emoción, que igualdade na proba raíña que vai pechar esta cita autonómica de remo. Campeonatos galegos de bateis.
Aí está Megrove, David Álvaro, Xos Antón, Iago Mascato, Pablo Otero, Isaac Silva. Estes son os componentes de Perillo. E aí está Mecos. Aínda moitas cousas por decidir nesta última proba. Vemos a Megrove, Mecos ao fondo. Aquí está Vila de Cangas. E vamos a ver quen vira en primeira posición. O paso pola terceira cieboga. Fundamental a viraxe. Na anterior virada, na primeira virada, perdeu algo Mecos. Sigue o Fortiño 5. A embarcación de Cornegra en primeira posición. A Megrove parece que segundo, terceiro Mecos. Aí están os componentes do Club de Remo Vila de Cangas. O Fortiño 5 do Club de Remo Vila de Cangas, que está dominando e mandando na clasificación deste campeonato galego de bateis. Proba senior. Pero é Mecos quen reacciona. Aí está Mecos. A Megrove vai virar en segunda posición. E terceira posición é para Vila de Cangas. Mal Vila de Cangas agora na viraxe. Atención que pode perder todas as opcións Vila de Cangas, que ben o fixeran os componentes de Vila de Cangas. Acábano de estragar Vila de Cangas, porque van quedar rezagados. Dá a impresión do campeonato está entre Mecos e a Megrove. Aí están os componentes do Club de Remo Vila de Cangas. Marcharon na primeira posición durante 2 treitos e unha parte do terceiro, e agora por unha defectuosa virada perden todas as opcións. Fíxense na repetición. Primeira posición para Mecos, segunda Megrove, e aí está a mala virada de Vila de Cangas. Estamos xa nos últimos metros. Último largo, a champa final. Mecos en primeira posición, segunda posición para Megrove. Xa nos apuntaba Cisco, o seu delegado, que non é unha embarcación con inicio explosivo, pero sí con final espectacular. E no terceiro treito, os componentes do Club de Remo de Mecos sacaron a relucir o seu potencial. Pero atención a Megrove, que non deu a última palabra, non arroxou a toalla. Mecos sigue en primeira posición. Segundo a Megrove. E pola terceira praza loitan agora Esteirana e Perillo. Aí está o Fortiño 5 de Vila de Cangas, que quedou rezagado por unha incorrección, por un fallo na última ciaboga. A imaxe apórtanos a vantaxe que mantén Mecos. Mecos que vai gañar. Aí está a Club de Remo Mecos en primeira posición. Na segunda posición a Megrove. Gaña Mecos. Segunda posición para Megrove. Na terceira posición aparece Esteirana en dura pugna con Perillo. Perillo, Esteirana, Esteirana e Perillo. Terceiro é Perillo. Cuarto Esteirana, quinto será Vila de Cangas. Polo tanto, o título para estes homes, para os componentes do Club de Remo Mecos. Daniel García é o seu patrón, e os remeiros Servando, Miguel, Kirri e Beni. A segunda posición para Megrove, con David Álvarez como patrón, e os remeiros Xantón, Iago Mascato, Pablo Otero, Isaac Silva. A Megrove e Mecos serán os representantes galegos no Campeonato de España. E agora sí, xa máis tranquilo, e coa faciana que denota esa felicidade
Cisco, delegado do Club de Remo Mecos, moitísimas felicidades. Uf, casi me fixe chorar. Sí. Bueno, pero para sentirse orgulloso porque ti xa decías que Mecos non era unha embarcación cun inicio explosivo, pero sí cun final espectacular. Pois, a verdade é que foi moi espectacular. Tamén teño que dicir que as dúas primeiras viradas foron moi malas, pero a última verdadeiramente foi boa e casi estuvo a clave aí, porque de salir unha virada como as outras non sei. Pero bueno, cando vin que xa salían diante, pois a verdade é que xa me tranquilicei un pouco e agora xa... Moitísimas gracias e moitas felicidades, Cisco. O delegado do Club de Remo Mecos, gran triunfador na última proba destes campeonatos autonómicos de Bateis. Así rematamos, señoras e señores, esta retransmisión que lles ofreceu a Televisión de Galicia desde a Darxa da Coruña, carón do Castelo de San Antón, no Paseo do Parrote. Campeonatos de Galicia de Bateis que xa escribiron o seu epílogo. Algúnas probas, as probas de infantís, cadetes e xuvenís, tamén coincidiron coa celebración do 15º Trofeo Conde de Fenosa. Gracias por acompañarnos desde a Coruña, moi bons días.